Ola, que tal, señoras e señores? Benvidas e benvidos a este espazo informativo da Televisión Municipal no que imos facer un percorrido da actualidade do Concello das Pontes e a súa área de influencia ao longo desta última semana. E comezamos este espazo informativo dándolles máis detalles do pleno extraordinario que se celebraba no Concello das Pontes o pasado martes e que tiña un único punto da orde do día, a necesidade da construción dunha residencia para persoas maiores no noso Concello. O pasado martes celebrábase no Salón Municipal do Concello das Pontes un pleno extraordinario a petición do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego cun punto único na orde do día para acadar acordos sobre dunha residencia pública de maiores para o Concello das Pontes. Durante a celebración do pleno, que contou ademais nas bancadas de público coa presenza de representantes dos pensionistas da CIGA, Carmela Franco, voceira do BNG, comezaba a súa exposición xustificando a necesidade de acadar un acordo sobre a proposta presentada no pleno, dada a situación demográfica do Concello, con case un 28% da poboación maior de 65 anos. Continuou relatando os 4 puntos principais desta moción. No primeiro deles, demandaban da Xunta de Galicia a construción dunha residencia pública para persoas maiores nas Pontes. Tamén demandaban da Deputación da Coruña a súa colaboración económica no proxecto. Por outra banda, exixían a cesión dos terreos por parte do Concello para a execución do proxecto coa condición de someter a súa ubicación á decisión dos veciños. E, finalmente, solicitaban ao alcalde das Pontes o compromiso de responsabilizarse do acordo presentado no caso de que resultase favorable. Pola súa banda, María do Pico, voceira do Partido Popular, solicitaba engadir ao texto da moción a exixencia ao Goberno Central por parte do Concello das Pontes da transferencia dos fondos de política social para o seu investimento no proxecto. No turno de réplica, a concelleira de Benestar Social, Tania Pardo, afirmaba coñecer a situación de necesidade dunha residencia para persoas maiores no Concello, se ben remitía ao compromiso da Deputación da Coruña de acometer o proxecto dunha residencia para persoas maiores íntegramente financiada por esta administración, tras a firma do acordo de colaboración con 3 concellos da provincia, Ordes, Rianxo e As Pontes, para a construción das 3 primeiras residencias de maiores da Deputación. A cambio deste acordo, o Concello das Pontes ten o compromiso de facilitar unha parcela para acometer o proxecto e, con tal fin, procedeuse á adquisición dos terreos que ocupaba o antigo Colexio Pardo Bazán, que se executaba en acto público e confirma ante notario o pasado venres 13 de decembro. Con esta compra, segundo Tania Pardo, non só dotan a Deputación da Coruña dunha ubicación idónea para a construción da residencia, senón que tamén van axudar a revitalizar a zona, ampliando as rúas adxacentes e xerando un novo equipamento público urbano, redundando na calidade de vida da veciñanza. Dende o Bloque Nacionalista Galego solicitaban algún aporte documental que sustentase este compromiso da Deputación da Coruña para o financiamento do proxecto presentado polo Goberno Municipal e demandaban que a ubicación final da residencia fose elixida mediante votación por parte da veciñanza, xa que dende o seu grupo municipal están de acordo coa compra da parcela do antigo colexio, pero considerana máis apropiada para outros usos. O alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, comezaba o seu turno de intervención lembrando que, segundo marca a lexislación, a obriga da construción e xestión de centros para persoas maiores é exclusivamente da Xunta de Galicia e que o proxecto que se vai desenvolver nas Pontes vai ser pioneiro tanto no concepto de habitabilidade e integración no entorno como de xestión. Unha oportunidade única que é preciso aproveitar e por iso se axilizaron os trámites de adquisición dos terreos do antigo Colexio Pardo Bazán. Por outra banda, Valentín González Formoso amosábase favorable ao primeiro punto da moción presentada polo BNG, no que lle solicitaban á Xunta de Galicia a construción dunha residencia para persoas maiores no Concello das Pontes, xa que entende que non serían proxectos excluíntes e redundaría no beneficio da veciñanza pontesa. Tamén propoñía a creación dunha comisión conxunta para o seu seguimento. Asemade, o alcalde das Pontes comprometeuse a facer a achega da documentación que acredite o compromiso da Deputación Provincial para o financiamento íntegro do proxecto da Residencia Municipal para Persoas Maiores das Pontes, asegurando que hai actualmente unha partida presupostaria nas arcas da Administración Provincial destinada a tal efecto. Finalmente, a moción foi denegada cos votos en contra dos representantes do Grupo Municipal Socialista. E cambiamos de asunto e pasamos a falarlles de emprego e formación, porque o pasado luns inaugurábase a 4ª edición do Obradoiro Dual de Emprego EUME.
O pasado luns, a concelleira de Emprego do Concello das Pontes, Ana Pená, acompañada pola delegada territorial da Xunta, Martina Aneiros, asistía ao acto de presentación da cuarta edición do Obradoiro Dual de Emprego, organizado polo Concello das Pontes como entidade promotora en colaboración cos concellos da Capela e as Somozas e a Consellería de Emprego, Comercio e Inmigración. Esta primeira xornada que se celebraba no local social da Asociación de Veciños Beira do Eume servía para dar a benvida ao alumnado que ocupou as 15 prazas ofertadas e que van tomar parte desta formación que os acreditará co certificado de profesionalidade en mantemento de espazos axardinados. Ana Pená, concelleira de Emprego, amosábase moi satisfeita pola celebración desta nova edición do Obradoiro Dual de Emprego. Esta é a cuarta edición do Obradoiro Dual de Emprego que se desenvolve no noso Concello. Nesta edición enfocada nunha nova área, nunha nova especialidade que é a primeira vez que impartimos no Concello das Pontes. Os 15 alumnos e alumnas que van a participar deste Obradoiro van a ter a oportunidade de obter o certificado de profesionalidade na área de xardinería. Un certificado de profesionalidade que obteñen a partir dunha formación teórica que se vai impartir aquí na Asociación de Veciños do Chamoselo, que lóxicamente damos as gracias por facilitarnos este local e que vai a contar tamén con unha parte práctica na que van a desenvolver traballos en distintas áreas da vila. Hoxe, celebramos este acto de inauguración para darlles a benvida, para decirles que aproveiten esta oportunidade e que esperamos, que estamos seguros, además, que vai a ser así, que lles sirva para mellorar as súas opcións dentro do mercado laboral. Este Obradoiro de Emprego, que rematará en setembro de 2025, trátase dun programa que ten como obxectivo mellorar a cualificación profesional das persoas beneficiarias a través da formación e da realización de prácticas profesionais. En esta cuarta edición ten unha dotación económica de 308.946 euros aportados pola Consellería de Emprego, ademais dunha achega de 32.000 euros por parte do Concello das Pontes como entidade promotora e un aporte de 4.000 euros do Concello da Capela e outros 4.000 do Concello das Somozas como entidades colaboradoras. E falámosles agora de deporte, porque o pasado luns presentábase no Concello das Pontes a fase final do Campeonato Galego de Seleccións Comarcais de Fútbol Sala en categoría de base. Na tarde do luns 16 de decembro celebrábase no Salón de Plenos Municipal do Concello das Pontes a presentación da fase final do Campeonato Galego de Seleccións Comarcais de Fútbol Sala en categoría de base, que se vai disputar o vindeiro luns 23 de decembro en distintas instalacións deportivas do Concello das Pontes. O alcalde e presidente da Deputación Provincial da Coruña, Valentín González Formoso, que estivo acompañado pola concelleira de Deportes, Elena López, por Antonio Leira, deputado responsable da área deportiva da Deputación da Coruña, Abraham Yáñez, delegado de Ferrol da Federación Galega de Fútbol e Cristina Maceira, presidenta do Lago Sport de Fútbol Sala, quixo destacar a importancia da organización deste campeonato nas Pontes, xa que dende o Concello sempre se apostou polo deporte de base, como así o demostran todas as escolas deportivas e as numerosas licenzas federativas que hai actualmente nas Pontes. Ademais, asegurou que as Pontes ten unha gran tradición de fútbol sala e é un orgullo ser anfitrións xunto co Lago Sport de todos os deportistas de base que se van a chegar á vila dende toda Galicia a vindeira semana. Novamente, as Pontes volve ser o epicentro dun evento deportivo, neste caso de nivel autonómico, e unha vez máis o Concello vai saber estar á altura do que exixe organizar un campeonato tan importante. Pola súa banda, o delegado de Ferrol da Federación Galega de Fútbol, Abraham Yáñez, apuntaba que son arredor de 300 deportistas pertencentes ás categorías infantil, masculina e feminina, alevín, masculina e feminina e benxamín vista, os que van competir o vindeiro luns nos pabillóns de Monte Caxado e no Municipal das Pontes. Unha xornada na que se van dar cita os mellores xogadores e xogadoras de Galicia das súas categorías, pero este campeonato non implica só o eido deportivo, xa que tamén ten un componente de convivencia. Neste campeonato, os rapaces e rapazas van poder relacionarse non só durante os partidos, senón tamén nas gradas, durante o xantar e mesmo as familias participarán nesta convivencia. Por eso, dende a Federación, agardan que o campeonato sexa un éxito e tamén que este vínculo de colaboración entre Federación e Concello das Pontes se siga mantendo no tempo e poidan seguir traendo eventos á vila, tanto competitivos como formativos, como xa fixeron en ocasións anteriores.
No seu turno de intervención, Antonio Leira quixo agradecerlle ao Concello das Pontes e á Federación Galega de Fútbol que poñan o foco no deporte de base polo que levan apostando tanto tempo dende a Deputación da Coruña. Por iso quixo felicitar tanto ao Concello como á Federación e ao Lagospor pola organización desta fase final que vai estar chea de bons momentos para todos eses rapaces e rapazas que se van a chegar ás Pontes a disputar este torneo tan importante. Pola súa banda, Cristina Maceira, presidenta do Clube Pontes Lagospor, quixo agradecerlle tanto ao Concello como á Deputación e á Federación Galega de Fútbol o apoio e a confianza depositada no clube para organizar este torneo. Afirmou que xuntos estamos construindo un espazo no que o fútbol sala non é só un deporte, senón tamén unha plataforma de integración e desenvolvemento para todos os habitantes das Pontes e este torneo é unha excelente maneira de celebrar a proximidade do Nadal, onde as mellores seleccións comarcais de Galicia van competir animadas polas súas familias dende as gradas. Estamos, asegurou Cristina Maceira, ante unha oportunidade única de amosar o que as Pontes pode ofrecer, dende unhas instalacións deportivas de primeiro nivel ata unha contorna privilexiada como o lago que dá nome ao clube. O Campeonato Galego de Seleccións Autonómicas de Fútbol Sala arrincará ás 9:30 da mañá do vindeiro luns 23 e rematará xa ás 8 da tarde co acto de entrega de trofeos. O pabillón municipal das Pontes acollerá os encontros das categorías infantil, tanto masculina como feminina, e a levín masculina. Pola súa banda, o pabillón Monte Caxado será o escenario dos encontros das categorías alevín feminina e benxamín mixta. E facemos agora un repaso do que foron as diferentes propostas e actividades culturais da pasada fin de semana no noso concello. A Casa do Peso acollía o pasado venres o Festival de Nadal organizado pola Rondalla Vila das Pontes que contou este ano como agrupación convidada coa coral Agarimo de Sillobre. Un patio de butacas ateigado de amantes da música puideron gozar dun repertorio especialmente dedicado ao Nadal, ofrecido por ambas agrupacións. No caso da Rondalla Vila das Pontes, ademais cunha grata sorpresa, xa que actualmente contan entre o seu grupo de voces coa soprano profesional Bella Saint-Cyr, que chegou dende os Estados Unidos á nosa vila para dar clase durante este curso no Colexio da Fraga. O mesmo venres tiña tamén lugar na Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco a presentación do libro Como hacer de tu vida un desastre, a cargo da autora pontesa Zaida Picos. Unha novela que, en palabras da propia autora, é unha historia romántica cun toque picante. Fala de amor non só de cara a outra persoa, pero tamén sobre o amor propio e o desamor e o camiño cara á mellora persoal. Xa o sábado, no Auditorio Municipal Cinalobi, tiña lugar unha gala solidaria a cargo das escolas municipais de baile moderno, danza clásica e flamenco a prol da asociación Miradas que Hablan. Durante os 3 pases, 2 infantís e outro de adultos, o numeroso público que ateigou o auditorio puido axudar a esta asociación e, sobre todo, amosar a súa solidariedade con Iván, veciño das Pontes e pai de Martín, un neno de 5 anos que padece a síndrome de duplicación MCP2, unha enfermidade rara que implica a duplicación dun xen esencial para o funcionamento do sistema nervioso. A pesares de non poder asistir a este evento solidario, xa que tanto Martín como os seus pais residen habitualmente en Madrid, aínda que veñen ás Pontes sempre que as circunstancias llo permiten, quixeron amosar o seu agradecemento polas mostras de solidariedade da veciñanza pontesa coa doenza do seu pequeno. Tamén, ao longo desta semana, houbo variedade de propostas culturais no noso concello, música, teatro e literatura, entre outras. O pasado martes, o alumnado do Departamento de Conxunto e Música de Cámara do Conservatorio Profesional de Música das Pontes ofrecía un concerto na Casa do Peso con motivo da programación cultural de Nadal. Pola súa banda, o xoves será quendado o alumnado máis novo do Conservatorio que presentaba o seu espectáculo Peque Nadal no Auditorio Municipal Cinalobi. Tamén os xoves, os máis pequenos tiñan unha cita co teatro na Casa do Peso cunha nova xornada dos xoves na Biblio, desta volta coa obra Cabicibai, a cargo da compañía Pablísimo. Pero que che pasa? Por que estás aí pechado? E dixo, axúdame, por favor, e que caí nesta gaiola e non podo sair. E dixo Parrulo, sí, xa, pero que se te axudo a sair, vasme comer. E dixo o tigre, non, de verdade que non. Abre a porta e non te como. Palabriña de tigre de Bengala. O Parrulo, con boa intención, abriu a porta e deixou sair o tigre. E que fixo o ingrato do tigre nada máis abrir esa porta, saltar enriba do Parrulo. E dixo o Parrulo, pero non decías que non me ías comer. E dixo o tigre, xa, pero que teño moita fame. Sinto. Menos mal que naquele momento pasou por ali un moucho. Os mouchos son aves
moi listas e cando queren fanse as parvas como todo o mundo. E facía que non entendía a situación. Dixo, a ver, un momento, que pasa aquí? E explicaronlle. Non é que o tigre caeu nunha gaiola e o abrinlle e agora quere comer. Como? Non entendo. Quen estaba na gaiola? O parrulo? Facía que non entendía. E dicía, no, estaba o tigre, o abrinlle agora quereme comer. Pero quen estaba? A gaiola no tigre? Que non, que estaba o tigre na gaiola. Ah, xa, pero que caeu o parrulo? Non, o parrulo non, o tigre. Pero quen estaba na gaiola? O tigre. Pero quen caeu? O parrulo ou o carrulo? Non entendes nada! Ti esparvo, que che pasa? Non é tan complicado, é moi sinxelo. O tigre estaba dentro da gaiola, dixo o tigre. E o mocho dixo, xa, pero é que non entendo como alguén pode estar dentro dunha gaiola. E dixo o tigre, mira que esparvo, é que non entendes nada. Pois así, home, así. E meteuse dentro para demostrarlle como era. E o mocho pechou a porta, pum. E dixo, pois aí te quedas, por mentireiro. E na Biblioteca Municipal Enrique Rivera Rouco celebrábase un encontro en colaboración coa Asociación Galega de Escritores no que participaron os autores María Nieto, Eva Luna, Raquel Villanueva e Javier Regueira. E ofreceu unha oportunidade única de coñecer de preto a estes autores, falar con eles da súa obra ou mesmo adquirir exemplares asinados das súas obras. E imos agora cunha noticia moi doce porque a pasada fin de semana celebrábase unha nova edición das Catas de Mel na Casa do Mel de Goente. A pasada fin de semana o alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, acompañado pola concelleira de Turismo Elena López, acudía á xornada de entrega dos premios da 17ª xornada de Cata de Mel da Casa do Mel de Goente. Na categoría de mel claro, o gañador foi Iván Díaz Souto, con mel colleitado en Goiriz, Vilalba. O segundo posto foi para Víctor Millares, con mel procedente de Castro Verde. Na categoría de mel escuro, resultou vencedora desta cata de mel Ana Mendoza, cun produto colleitado no Incio, que tamén obtiña o galardón a mellor mel multifloral. Na mentres que Luís Pernas acadou o segundo lugar con mel traída de Muras. Durante esta xornada tamén se celebrou un relatorio que levaba por título Produción primaria, envasado e comercialización de produtos apícolas, a cargo de Iago Vilela, técnico da Casa do Mel de Goente. E outra das actividades máis agardadas neste Nadal, sobre todo polos máis pequenos, foi a entrega de premios da coordinadora de AMPAS Abrente. No soto da Casa do Peso celebrábase o pasado mércores ás 8 da tarde a entrega de premios do certame de adornos de Nadal organizado pola coordinadora de AMPAS Abrente, no que participaron os centros educativos das Pontes. Neste acto que congregou a numeroso público e que acadou máis de 100 propostas presentadas, entregáronse os premios das 5 categorías participantes. Así, na categoría de 0 a 3 anos, o gañador foi Ander Pereira Benito, da Barosa, quedando en segundo lugar Martín Otero Padín, tamén da Barosa. Na categoría de 3 a 6 anos, a gañadora foi Sara Barro Romero, e o finalista foi Martín Fernández Barro, ambos do Colexio da Madalena. Xa na categoría de primeiro a terceiro de primaria, resultou gañador Mateo Loureiro Cabarcos, quedando como finalista Pedro López Llago, os dous alumnos do Colexio da Fraga. Na categoría de cuarto a sexto de primaria foi escollido como mellor adorno de Nadal o presentado por Álex Carballo Rivera, do Colexio da Fraga, quedando finalista Nora Ferreiro Bellas, do Colexio Santa María. Na categoría de secundaria, bacharelato e formación profesional, o primeiro premio foi para Lucas Soto Valdivieso, do IES Moncho Valcarce. A máis diso, houbo un premio especial para o adorno presentado por Álex Carballo Rivera do Colexio da Fraga, que ademais vai protagonizar a tarxeta navideña de Abrente. Os gañadores levarán ademais vales de compra por valor de 30 euros e os finalistas de 20 euros. Pero todos os adornos participantes están xa pendurados da árbore de Nadal, que está situada nos xardíns do campo da feira, que acollerá deste xeito todas as propostas presentadas ao concurso. Esta fin de semana temos unha das actividades máis agardadas dentro da programación cultural para este Nadal no Concello das Pontes, a Gala Internacional de Maxia. O Auditorio Municipal Cine Alobi está preparado para acoller esta fin de semana a Gran Gala Internacional de Maxia, unha das citas imprescindibles da programación de Nadal do Concello das Pontes.
Trátase dun espectáculo que acolle a unha selección de algúns dos mellores e máis premiados números de maxia do momento que se dan cita nun show único. Artistas de diferentes lugares do mundo reunidos para ofrecer maxia espectacular e que quedará no recordo dos espectadores por moito tempo. Será o vindeiro domingo ás 7 da tarde e contará cos galegos Dani Polo e Nacho Samena, e tamén con Mac Marín de Barcelona, Mágica Gili de Italia, G. Alexander de Valencia e Kenris Murat de Francia. E antes de despedirnos, facémoslles un adianto da carteleira que teremos esta fin de semana na Casa do Peso. Cinema de estrea na Casa do Peso esta fin de semana coas películas El Ministro de Propaganda e Superklaus para o público familiar. El Ministro de Propaganda conta a historia de Joseph Goebbels, o ministro de propaganda da Alemanha nazi, que acompañou a Hitler durante 7 anos, dende marzo de 1938 ata a súa morte en maio de 1945. Nos sentimos honrados por su visita, mi Führer. La familia Goebbels es un modelo para el imperio. He tomado la decisión de atacar Rusia. Ganar espacio al este y eliminar a los judíos es lo que siempre he querido. Vamos a desatar un infierno informativo. Empujaremos, agitaremos y golpearemos. ¡Por el Führer! Contaremos la... Podemos vela en dobre sesión o sábado 21 de decembro ás 7:30 da tarde e ás 10 da noite e o domingo 22 de decembro ás 7:30 da tarde. No filme de animación Superklaus para o público familiar, despois dun forte golpe na cabeza, Papá Noel esperta crendo que é Superklaus, o superheroe dunha popular saga cinematográfica o que vai desatar o caos no Polo Norte. Poderemos vela o sábado 21 ás 5 da tarde nunha sesión adaptada para o público neurodiverso e o domingo 22 tamén ás 5 da tarde. Me llamo Billy, él es Carl. Y yo soy Superklaus. Sí, claro. ¿Quién eres tú? Soy Leo. ¿Y él quién es? Identidad de Santa Claus confirmada. ¿En serio es Santa Claus? Se golpeó la cabeza y ahora cree que es Superklaus. Ese falso Superklaus. Buscadlo. Tengo una gran idea. Es igual que... Grumpus. Grumpus se ha apoderado del taller y nos obliga a fabricar sus horrendos juguetes. ¡Abran paso! As entradas que xa están dispoñibles na web aspontes.sacatuentrada.es teñen un custe de 5,40 €. Ben, pois isto foi todo pola nosa parte. Nos marchamos xa, pero lembren que se queren seguir informados poden escoitar no 107.5 da FM de luns a venres contra 1:30 da tarde o espazo informativo da Radio Municipal As Pontes hoxe. E tamén poden ver os contidos da televisión municipal na nosa canle de YouTube, RTVUM As Pontes. Así que nos desexámosles dende o equipo que conforma a Radio e Televisión Municipal unha feliz noite boa e un bo Nadal. Ata a semana que ven.